neste segundo semestre que nos queda de actividades. A fundación é unha fundación dinámica, polo que vedes, nos non queremos parar, queremos ser un elemento dinamizador a todos os niveis, non só a nivel cultural, sino tamén a nivel social, a nivel ecolóxico, etcétera, etcétera, en Valdeorras, que é os obxectivos que fundacionais de, valga a redundancia, da fundación. Nada, eu, como moitas destas actividades que acabamos de presentar pois se desenvolven no barco, animar non só a poboación do barco, sino tamén a de todo aquel que queira, xa sexa de outras localidades de Valdeorras como de localidades limítrofes, a participar. Creo que é un gran programa, un programa moi orixinal que ofrece propostas, moitas delas nunca vistas, e polo tanto iso, animar a participar, porque eu sempre digo, a programación é importante, pero o público é o máis. Si facemos programacións e non hai público, non ten sentido. E o fío do que comentaba Débora, no? Falando de futuro, isto é o presente, pero o futuro da fundación é a programación que comezaremos en pouco máis de un mes a elaborar para o ano que ven, e que, por desgraza, os incendios, ou por sorte, non sei, non la van a facer reconsiderar, e moitas das actividades que había xa medio planificadas para facer o ano que ven, pois seguramente quedarán nun caixón para outras ocasións, e a fundación o que se quere centrar en esa recuperación, porque Valdeorras é o que é grazas en parte a nosa paisaxe, no? A nosa paisaxe é o ben material máis prezado que temos. Nos non temos un acueducto ou non temos unha gran catedral, pero temos ou tiñamos unha paisaxe que hai que intentar recuperala por todos os medios, e as próximas xornadas da fundación irán enfocadas a esa recuperación e a esa concienciación de toda a cidadanía, que é moi importante para que todos xuntos, administracións, veciños e veciñas de Valdeorras, administracións tanto de aquí de Valdeorras como a autonómica e a do goberno, que temos que ir todos a unha, asociacións, todos a unha, para volver a poñer esa paisaxe de Valdeorras como, polo menos, como a tiñamos antes de ese incendio